Verás, para poder axudarte necesito que ti tamén me axudes a min. Como? Contándome todo o que pasou. Antes era feliz, pero todo cambiou este verán. Intentaba quedar con elas e ignorábanme. Atopábaas pola rúa sen min e vía que lles daba igual. Ao chegar ao instituto pensei que poderíamos falar e arranxalo, pero só empeorou. Bueno, agora imos facer unha dinámica de presentación. Por exemplo, ti, como te chamas? Eu son Uxía e gústame xogar ao fútbol. E o meu soño é xogar no Mundial. Moi ben, chicos e chicas. Veña, vamos ao patio. Vinde aquí, rapaces. Mirade quen está aquí, a futura estrela do fútbol. A ver que tes aquí. Prepárate. Isto que acabo de contar só foi o meu primer día de instituto. Aínda non sabía que unha mensaxe ía cambiar a miña vida. Todos os días eran así. Ninguén me quería alí. Ninguén pode facerte sentir inferior. Esa frase debería tela presente todo o mundo. Sei o que te están facendo. Paseino o ano pasado. Podo axudarte. Fixéronme o mesmo, estiveron un curso enteiro facéndome a vida imposible, insultándome pola miña forma de ser. Foi moi difícil sobrelevar a situación, non podía máis, ata un punto de ter pensamentos que a ninguén lle gustaría ter. Eu tiña medo, coma ti, pero aprendín a loitar. Cando nos xuntamos, non estamos sós. Eu pensaba que tendo alguén ao meu carón a xente ía parar, porque xa non estaba soa. E pararon? O atributo, complemento que aparece cos verbos copulativos ser, estar, parecer, semellar. Por exemplo, o aldán está cansiño, o inverno é moi longo. O complemento directo Por exemplo, o Aldán comeu unhas uvas. Intenteino moitas veces. Basta xa, Martín. Martín, xunto ao director. Estiven todo o curso soportando isto. E a día de hoxe pregúntome: por que? Por que eu? Que fixen para merecerme isto? E ao final, pensei que o mellor era desaparecer. Non podo máis. Non o fagas, por favor. Se eu puiden, ti podes. Confío en ti. Mira cara atrás e recorda os momentos felices. Se ti desapareces, eles gañan. Xuntos podemos superar isto. Non deixes que gañen, ti eres máis forte. Cóntame, como te chamas? Chámome Aroa. Encantada, Aroa. Que bonito nome. Eu chámome Uxía. Imos falar un pouquiño sobre ti.